Nos primeiros 15 minutos puxéronse 2-0, nunha xogada, o primeiro gol deles veu nunha xogada moi boa del, que foi a córner. 3 minutos máis tarde tirou un balón ao longueiro, outros 3 minutos máis tarde el solo creou o segundo gol que nos sentenciou o partido cando solo iban 10 minutos. Era moi completo, tenía un montón de cualidades, tenía buen tiro, iba bien de cabeza, aguantaba muy bien el balón. Sí, era uno de los delanteros más difíciles de marcar posiblemente, y tenía mucho gol además. Un xogador que marcaba diferencias, é dicir, que tiña algo que é moi difícil buscar nun dianteiro, que tiña gol. É dicir, era un xogador que coa mínima ocasión, coa mínima espacio que lle deixaras, era un xogador que tiña gol. E o gol é algo que non se entrena, que é innato en cada xogador. No fútbol pois hai tipos de xogadores que se perden, non? Ahora todo o mundo vai encaminhado a unha maneira de xogar, con moito balón, Jorge, pois, un dianteiro destos que se están perdendo pouco a pouco, non? Un dianteiro de desmarque, de aproveitar sempre o espacio dentro da área para o remate. Un dianteiro inteligente, sabía xogar moi ben sin balón, é unha cousa complicada nestas edades, tiña un bon desmarque de ruptura. Xa desde infantiles, pois, casi 3-4 anos de vivir os fines de semana pois xuntos, e bueno, foi fantástico poder entrenalo, eso por suposto un orgullo para min, e bueno, o recuerdo que me vai quedar para sempre sobre todo pues, de compartir tantos momentos tan bonitos co fútbol, que ao final era unha afición común que teñamos os dous, non? Con que entrenaba, sempre disposto sin unha mala cara cos compañeiros, é verdad que o tempo que estuve con el foi un xogador desos que calquer entrenador quere entrenar. El año que compartimos los dos en el Lugo, los dos no teníamos los minutos que a lo mejor queríamos, o bueno, no contábamos con la confianza del entrenador, y él nunca criticó el trabajo del entrenador, nunca criticaba a sus compañeros como en el plan de decir que él podía dar más que ellos. Él lo único que hacía era limitarse a trabajar y seguir el día a día hasta que, bueno, con el cambio, cuando se fue al Villalbés, yo creo que ese trabajo dio sus frutos y ahí se vio que para mí, aparte de lo que sean las estadísticas y tal, como compañero, como todo, para mí Jorge era el mejor jugador de la liga. O mellor que tiña era que, sobre todo, foi mellorando moito co paso do tempo, foi o de cara a gol. Foi un xogador que empezou xogando mellor un poquinho máis na banda e acabou casi por ser un grandísimo goleador. De feito, bueno, estes últimos anos co Racing juveniles, da mão de Simón, pues, fixo unhas temporadas grandiosas, non? 30 goles, este ano tamén levaba unha cantidad de goles bestial. O ano de cadetes xogou un poquinho máis atrás, de media punta, tamén fixo moitos goles, de Javi fixo. De moita envergadura, de espaldas se manexaba moi ben, era capaz de protexer e de dar saída ao xogo do equipo, de temporizar cando o equipo estaba moi atrás, se asociaba moi ben entre líneas e despois, sobre todo, a súa gran virtud era dentro da área, en desmarques cortos, chegaba sempre moi ben ao primeiro pau e esos centros laterales, pois, de primeira sempre os definía moi ben, de cabeza, evidentemente, e para o equipo eran fundamentales os goles que aportaba. E creo que, evidentemente, o salto nacional, moito mérito dese salto son os goles dele e a súa aportación. Porque sin os seus goles o ascenso non conseguiríamos. Despexar, el controlaba, baixaba o balón e tú salías ao contragolpe. Estaba el, chegaba para rematar, e marcar. Que levaba 27 ou 28 goles na temporada e apenas levaba pouco máis da primeira volta. Sí, este ano íbamos aí polo Pichichi e posiblemente ele acabaría marcando máis goles que a min. Con total confianza sempre, con respeto aos rivales, que ele nunca se meteu con ningún rival, non lle protestaba o árbitro, era un
xogaba limpio totalmente. Jorge fue una persona muy querida en Lugo y sobre todo en mi familia y en cualquier club contra el que se enfrentaba. Y yo siempre le tuve mucho cariño porque siempre estuve cerca de él durante toda la infancia. E o gol normalmente abrazabas a mí ou a Sergio a primeira cousa, despois abrazábamos todos. Era impresionante, é dicir, tiña unha habilidade que era moi característica dele, é dicir, moitos xogadores necesitaban recorrer metros, esforzarse, e ele simplemente tiña a cualidade de estar sempre no rechace, de facer só un movimento xusto para ter unha ocasión de gol, era impresionante. Definía, marcaba de todas as formas, de todos os colores, era o mellor. Aparte de moi bon xogador, era moi boa persona. Sempre estaba aí para axudarche en calquer cousa, calquer problema que tuveras, podías contar con él. Era unha persoa que, pese a ser, decir, era buenísimo, era un xogador que destacaba sobre o equipo e nunca tiñas a impresión de que él se consideraba mellor que os outros. É dicir, tiña a habilidade de, cando xogabas con él, facerte a ti mellor. Espectacular. Unha persona dunha calidad extraordinaria. Feliz, felicidade, era feliz co fútbol. Min e para todo o club seguirá sendo e foi un orgullo que un xogador e sobre todo unha persona como Jorge estivera con nosotros e decir tamén que sempre vai a seguir estando con nosotros. Jorge xa é un dos nosos, xa era un dos nosos e vai a seguir sendo un dos nosos.